Moi bons días a todos. Comenzamos a rolda de prensa unha vez que no día de onte finalizamos a reunión con acordo do Comité Clínico do Servicio Galego de Saúde que, como é sendo habitual, reúnese con carácter xeral os martes e os venres. Ben, estuvemos analizando a situación actual, a evolución da pandemia durante todo este mes de agosto e os datos actualizados, o que nos levou a adoptar unha serie de decisións que quixéramos trasladarlle a todos os galegos, a todas as galegas e aos sectores económicos implicados. Hai unha tendencia á estabilidade e podemos dar por concluído, como mínimo, o pico da quinta onda que estivemos sufrindo en Galicia dende finais do mes de xullo. É un momento, polo tanto, de adaptar as medidas a esta nova situación epidemiolóxica dos últimos días. Cabe recordar que falamos da quinta onda, aínda que en Galicia realmente non houbo unha cuarta onda. Galicia superou a cuarta onda, sorteou a cuarta onda e, polo tanto, imos a utilizar a terminoloxía de quinta onda para homoxeneizar a terminoloxía co resto de España e co resto dos países de Europa, pero realmente esta sería a cuarta onda que padeceu Galicia, porque, como digo, non tivemos, como no resto de España, esa cuarta inicial. Bueno, en todo caso, sexa cal sexa o número de ondas, o certo verdad é que esta última caracterizouse, en primeiro lugar, por un avanzado camiño hacia a vacinación. Tiñamos unha avanzada campaña de vacinación que limitou os danos entre a población maior e que se enfocou basicamente, desde o punto de vista de incidencia, nos menores, como consecuencia de que era esta población menor para a cual non tiñamos vacinas e sufriu especialmente os contaxios. En segundo lugar, houve unha maior porcentaxe, como consecuencia do anterior, de mozos contaxiados, efectivamente, especialmente menores de 20 anos, dado que era, en primeiro lugar, o grupo que contaba con menor inmunizado e, en segundo lugar, o grupo de maior interacción social e de maior mobilidade durante os meses de lecer da xuventude. E, en terceiro lugar, esta onda caracterizouse pola predominancia hexemónica da variante Delta. O 99%, analizados e secuenciados os últimos casos, xa é variante Delta. Antes de pasar a explicar as medidas, como ven sendo habitual, sinalamos cal é un minuto resultado desde o punto de vista de datos da pandemia en Galicia e en comparación de Galicia coa media do Estado. A día de hoxe temos 5.177 casos activos. Hai 2 semanas eran máis do doble, eran máis de 10.400. E destos 5.177, 49 atópanse en UCI, o que supoñen un 80,7% menos que o pico da pandemia. 120 están nos hospitais, baixan 24 con respecto ao día de onte. Chegou a haber máis de 1.200 hospitalizados, estamos con 120, e o resto, os 5.008, se recuperan nos seus domicilios. Onte volvemos, lamentablemente, a registrar 2 mortes. Por lo tanto, xa levamos 2.592 persoas falecidas, os que, por suposto, sempre recordaremos. A nivel comparativo, a situación de Galicia co resto de España, a taxa de incidencia estamos lixeiramente por debaixo, 59,8, a media está en 61,4. Sin embargo, na taxa a 14 días estamos lixeiramente por riba, en Galicia 172,8 e na media 160,7. Sin embargo, xa na UCI, na hospitalización convencional, na taxa de positividade e na trazabilidade, os datos galegos son datos moi tranquilizadores, certamente bons datos. Somos a terceira comunidade, sempre estamos entre a primeira, segunda e terceira comunidade con menos pacientes en UCI. En porcentaxe estamos no 5,8, máis do doble na media de España, 14,7, e en canto a ocupación hospitalaria estamos no 2,1% de cama ocupada por patoloxía COVID, menos da metade que a media de España, que supera os 4,7 camas por patoloxía COVID. En canto a positividade, temos unha menor taxa de positividade
estamos no entorno do 5%, a media estatal supera o 6,5%. E somos a comunidade autónoma, de acordo cos datos do Ministerio, cunha maior porcentaxe de trazabilidade dos novos casos, chegando ao 75% de casos nos que se puido rastrexar a súa orixe. Sin dúbida, polo tanto, podemos constatar a evolución epidemiolóxica boa que levamos xa consolidadas nas últimas semanas. O número reproductivo instantáneo sigue manténdose por debaixo do 1, o que indica unha evidente disminución na transmisión da infección. Un total de 125 concellos non rexistraron casos nos últimos 7 días. Supoñen 43 concellos máis que o último 29 de agosto. A incidencia acumulada a 14 días está a baixar cada xornada. O descenso acelerouse nos últimos días. A taxa está en 172,8, cunha baixada do 33% con respecto a hai unha semana. A taxa de incidencia a 7 días tamén hai unha baixada acusada. Pasamos de 115 días o 29 de agosto a 60 días no día de onte. Prácticamente reducimos a metade. A situación se ten estabilizado tamén prácticamente no total do territorio de Galicia. A día de onte, todas as áreas sanitarias tiñan unha taxa inferior a 314 días e menos de 100 a 7 días. Todas as áreas sanitarias. A área que se atopa nunha peor situación é a área sanitaria de Lugo, que ten 93 a 7 días, mentras que as que se atopan nas mellores situacións son Ferrol, Pontevedra, Vigo, con taxas inferiores a 50. En canto a positividade, recordará que a positividade chegou a superar o 15%. Si computamos as PCRs e os antíxenos, estamos baixando lixeiramente do 5%. Como recordarán, a OMS considera que a epidemia contrólase cada vez que a taxa de positividade é igual ou inferior a 5 puntos. De feito, onte estábamos no 3,28, antonte no 3,28 e onte no 2,84. E, finalmente, está tamén a baixar a ocupación hospitalaria, aínda que, como saben, é onde máis tarda en visibilizar cando a curva somos capaces de dobregala. De feito, na UCI temos aínda máis do doble de ingresados que tiñamos o pasado 24 de xullo. Entón, o 24 de xullo, había 23 pacientes en UCI, a día de hoxe aínda hai 49 pacientes. Según as previsións do Comité Clínico, entendemos que isto vai a ir baixando paulatinamente, como xa está baixando o número de persoas hospitalizadas, dado que pasamos de 183 pacientes a 120 pacientes, o que supón unha disminución do 34%. Ben, ata aquí a situación de control desta onda epidemiolóxica de estabilidade e estabilización a baixa de todos os datos en todo o territorio da comunidade autónoma e, polo tanto, unha situación de tranquilidade dentro do que é estar todavía nunha pandemia sanitaria. Gustaríanos, en segundo lugar, trasladar os avances na vacinación e as decisións que a Consellería de Sanidade anunciou onte no Comité Clínico. Avances que se teñen registrado na campaña de vacinación. O 92,5% dos galegos que conforman a población diana susceptible de vacinación están vacinados cunha dose. Por lo tanto, máis de 9 de cada 10 galegos teñen como mínimo unha dose da vacina. E 85,8% con datos de onte de población susceptible de vacinarse atópase xa definitivamente vacinado con doble dose. O 85,8%. Probablemente hoxe superaremos o 86% da población galega está vacinada definitivamente fronte a COVID-19. Somos a segunda comunidade autónoma cos mellores datos de todo o Sistema Nacional de Saúde, tanto en primeira dose como en pauta finalizada. Isto é posible grazas, sobre todo, ao ritmo de vacinación e a eficiencia na vacinación das vacinas dispoñibles. E é que somos tamén a comunidade autónoma con máis vacinas
do conxunto das que dispoñemos con máis vacinas dispensadas. Por lo tanto, fronte ao 89% de vacinas dispensadas en España, Galicia ten o 97% de total de vacinas recibidas están dispensadas e, por lo tanto, están xa nos seus destinatarios. Cales son os obxectivos? Coñecidos, o 19 de setembro queremos finalizar a vacinación de doble dose de todas as persoas de 12 ou máis anos. Ese é o obxectivo, ambicioso, sin dúbida. Temos que exceptuar, evidentemente, as persoas que aínda están pendentes por distintas causas. Son menos de 200.000 xa que imos seguir dirixindo hacia eles a repesca. Pero o obxectivo era comenzar o curso escolar con toda a población escolar vacinada. Se é posible con doble dose, eso conseguiremos o día 19 de setembro, ou como mínimo cunha dose que o temos conseguido. Tomamos dúas decisións que quixéramos anunciarlles a todos vostedes. Este sábado imos abrir os centros de vacinación masiva para que calquera galego, insisto, calquer galego ou calquer galega poda acudir a calquera dos centros de vacinación masiva a vacinarse coa primeira dose, sin cita previa. Insistimos que non é necesario solicitar cita previa. O sábado, os recintos feriais ou os lugares xa coñecidos nas 7 cidades galegas se pode ir tranquilamente, sin notificación previa, a vacinarse calquer galego ou galega que aínda non estuvera vacinado coa primeira dose. En esta mesma liña, aproveitando que xa os universitarios empezan a poblar os campos, os 7 campos universitarios, durante o próximo 13 e 14 de setembro, luns e martes da próxima semana, imos habilitar puntos de vacinación nos 7 campos galegos, onde vamos a recibir tamén a personal administrativo, a personal docente, a calquer tipo de persoa que traballe no campus universitario, onde estará instalado un lugar axeitado para poder dispensar a vacina a calquer persoa, tamén sin cita previa, que durante o próximo lunes e martes, no ámbito da Universidade Galega, nos 7 campus, poida necesitar a vacina todavía. Pois ben, así son as cousas, tanto desde o punto de vista epidemiolóxico como desde o punto de vista de vacinación, e agora tocaría trasladar as medidas. As medidas se inspiran, en primeiro lugar, nesta boa evolución epidemiolóxica, en segundo lugar, no control da ocupación hospitalaria e, en terceiro lugar, no proceso de vacinación moi avanzada. Actuamos, polo tanto, con coherencia e o Comité Clínico aprobou onte os novos protocolos que nacen con vocación de permanencia. Isto é o que vamos a aplicar nos próximos meses. Isto é o que vamos a aplicar con carácter xeral ata que haxa novedades favorables desde o punto de vista de novas porcentaxes, dentro de escaso porcentaxe de población que aínda nos queda, porcentaxes positivas. E tamén, por suposto, sempre coa paréntese das variantes, da contagiosidade das novas variantes e, en definitiva, con algún acontecemento que todavía hoxe non podemos concretar. Quero dicirles que estes protocolos son froito de traballo de semana, tamén de semanas traballando e de diálogo durante semanas cos sectores máis afectados pola pandemia, como é, como saben, o sector da hostalería e da restauración. Poderán ser susceptibles de revisión se as condicións epidemiolóxicas e hospitalarias cambian dunha forma abrupta? A resposta é que sí. Esperemos e esperamos que as condicións sanitarias non cambien de forma abrupta? A resposta é tamén que sí. Pensamos que non van a cambiar, pero, evidentemente, nunha pandemia ninguén ten a seguridade 1000% que é necesaria ter para dar unha regra por definitiva. Cales son as principales medidas? En primeiro lugar, como é habitual, no día de onte adoptamos establecer as modificacións precisas nos niveis de restriccións de cada concello. Nesta ocasión, dada a evolución, prácticamente ningún concello sube de nivel. Prácticamente todos, o resto de concellos, descenden de grau de restriccións. De feito, dende a entrada en vigor das medidas que vou anunciar de forma inmediata, que se producirán as 00 do sábado día 11 de setembro, non haberá ningún concello galego en nivel máximo de risco. Ningún concello galego.
Así, Melide, Monforte baixarán do nivel máximo a nivel alto, onde tamén estarán 3 concellos, O Bolo, Curtis e Pola de Tribes. Por lo tanto, só o 1,3% da poboación, uns 34.651 habitantes, se atoparán con niveles de restricción altos e ningún xa en nivel máximo de restricción. Outros 16 concellos se quedan en nivel medio, incluído Ordes, que baixa directamente do máximo, dada a súa magnífica evolución, e estes 16 concellos supoñen o 8,4% da población, uns 227.000 habitantes en termos redondos. E o resto, 292 concellos, baixan a nivel medio-baixo, o cual significa que o 93,3% dos concellos galegos e o 90,3% de total da población galega estará este fin de semana no nivel máis baixo de restriccións desde o punto de vista da hostelería. Isto foi o que adoptamos como primeiro acordo no Comité Clínico de onte. En segundo lugar, respecto á hostelería. Levamos reunidos cos representantes do sector durante todo o verán. Tivemos contactos, valoracións, reflexións e un minucioso traballo avalado polo Comité Clínico. O Comité Clínico, previa consulta en varias ocasións co sector, plantexa a aprobación que o Goberno acepta do seguinte protocolo. É un protocolo que tamén ven a servir de guía para os vindeiros meses. En principio, este protocolo non vai a sufrir modificacións. Que busca reforzar a seguridade sanitaria, como non pode ser de outro xeito, e cun compromiso a hostelería segura. En Galicia, a hostelería ten un protocolo que dá seguridade aos consumidores, aos clientes e ao total da población. E o que pretende é que ningún local deba pechar por completo con independencia da situación epidemiolóxica que se poda vivir no territorio onde se ubique ese local de hostelería. Esos son os 3 obxectivos que persigue o protocolo. Como saben, precisamente estes eran os obxectivos que tiñamos coa exigencia do certificado COVID. Certificado COVID ou acreditación de PCR ou antíxenos ou acreditación de pasar a enfermedade. Por tanto, de xeito similar o que tiñamos previsto cando era posible a exigencia do certificado COVID, por coherencia, facemos un novo protocolo de acordo con esos argumentos que veñemos aplicando por consenso coa maioría da hostelería durante o mes de xullo e agosto. Unha medida que, como saben, foi botada abaixo polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, alegando falta de normativa estatal que regule estas cuestións, e, lamentablemente, seguimos todavía cun notable caos xurídico da pandemia como consecuencia da falta de legislación específica para poder tratar con normalidade, como están facendo os socios europeos, a pandemia e a utilidade do certificado COVID durante a mesma. Ben, estamos á espera, en todo caso, do que nos diga o Tribunal Supremo, do pronunciamento definitivo do Tribunal Supremo. E sobre esta cuestión, dende a Xunta seguimos a traballar durante estas semanas no Comité Clínico e cos hosteleiros para poñer en marcha medidas, dada a sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, que garantan como imos actuar nas próximas semanas, nos próximos meses. Os obxectivos: traballar, en primeiro lugar, coas máximas garantías de saúde pública. E, en segundo lugar, traballar coa máxima seguridade sanitaria para o persoal e para os clientes consumidores na hostelería e na restauración. Froito deste traballo, o protocolo contén 2 niveis, segundo grau de compromiso do local, independentemente de onde se sitúe. Por tanto, agora a hostelería depende de si mesma, maioritariamente, en función do grado de meticulosidade, de exemplaridade, de rigor e de asepsia dos locais, haberá maiores posibilidades de aforos, tanto no interior como no exterior. Estes 2 niveis son, en primeiro lugar, locais de tipo 1. Nesos se permite unha ocupación no interior do 50% e do exterior do 75%. Son os locais que cumpren requisitos mínimos de seguridade sanitaria pactados co sector, que son os seguintes: distancia de 1,5 metros entre mesas,
Exposición pública dos aforos permitidos do local. Medidor de CO2 con anotacións como mínimo cada 4 horas. Máscaras cirúrxicas para o personal que se deben cambiar cada 4 horas. E 2 horas de formación en protocolos COVID para o persoal deste tipo de restauración e hostelería. Hai outros, o tipo 2, locais de tipo 2, que deciden asumir unhos requisitos adicionais e superiores. En este caso, tamén é superior ás posibilidades de apertura. Nos interiores se chega ao 75% e nos exteriores ao 100%. Neste caso, sempre hai unhos requisitos, como digo, explícitos, e tamén, no caso do tipo 2, se poden facer uso das barras. Eso sí, utilización individual ou 2 persoas se son convivintes. Por tanto, as barras quedan abertas con carácter xeral nos locais que estexan neste tipo 2, sempre que a barra sexa de utilización individual de un cliente ou, se o cliente vai acompañado, ten que ir a consumir nunha barra cun convivinte por razóns de que as barras hai unha maior interacción co personal da cafetería, do restaurante, do bar, unha maior interacción dos clientes. En definitiva, son lugares sometidos a maiores porcentaxes de aerosoles e maiores dificultades para controlar a pandemia. Pois ben, que requisitos teñen que cumprir estes locais para ter o 75% de ocupación interior, 100% das barras, 100% de exterior e utilización das barras? A distancia mínima de 1,5 metros xa non é entre mesas, senón entre persoas das distintas mesas. En segundo lugar, un rexistro de clientes, só para restaurantes. En terceiro lugar, un medidor de CO2 continuo. E se recomenda contar con actuadores que fan saltar automáticamente o aire acondicionado cando se supere determinado nivel. Insisto, isto é unha recomendación. O contador medidor de CO2 continuo é un requisito, pero a actuación do aire acondicionado é unha recomendación porque sabemos que hai locales que non poden instalar ese aire acondicionado. E disporán de máscaras FFP2 para aqueles empregados que así o requiran e facilitaralle probas diagnósticas cada 7 ou 14 días dependendo da situación epidemiolóxica. En ambos casos, tanto como nivel 1 como nivel 2, o horario de peche de momento se mantén ata a 1 da madrugada. A maiores destes dos niveis, con carácter excepcional, se mantén un nivel que se chama de seguridade. Nivel de seguridade que para casos extraordinarios de unha gravidade extrema por unha situación epidemiolóxica imprevista que conleve unha ocupación hospitalaria notable. Neses territorios, concretamente no territorio onde se produza, pois sí que poderíamos actuar activando o nivel de alarma, o nivel de seguridade, e nese caso actuaríamos xa con un protocolo distinto, dado que a situación epidemiolóxica o requerira. Non contemplamos que se dea esta posibilidade, pero un protocolo aberto e un protocolo amplo debe contemplar calquera excepcionalidade e esta sería unha delas. A entrada en vigor será o 15 de setembro e ao longo destes días tamén se traballará na elaboración de un novo protocolo para ocio nocturno que esperemos, se é posible, poñer en vigor a principios do mes de outubro. Isto tamén está falado co ocio nocturno e espero que unha vez activado este protocolo para a restauración nos poñamos a traballar co ocio nocturno e aí onde vamos a concretar a partir dos primeiros días de outubro como vamos a traballar no ocio nocturno. Finalizamos. Hai outros aforos que regulamos tamén para outros eventos. Algúns coñecidos. Eventos deportivos, a ocupación pasa en xeral o 60% en exteriores e 40% en interiores, con independencia do nivel do Concello, en a liña do aprobado polo Consello Interterritorial de Saúde, o DOGA incluirá unha salvidade para non perxudicar os pequenos recintos que coa normativa vixente teñen autorizadas ocupacións superiores. Na actividade deportiva non federada, incluídos gimnasios, imos levar a cabo un diálogo entre a Xunta e o sector para poñer en marcha un protocolo semellante ao da hostelería, fixando medidas independentemente da situación epidemiolóxica. Isto vámoslo a pechar, espero que nos próximos días, pero digamos que a fonte onde imos beber para concretar o protocolo de gimnasios
e de deporte non federado será moi similar á da hostelería. En centros cívicos, sociais e sociocomunitarios pasan de estar pechados nos niveis máximos e alto a ter un 50% da capacidade, mentras que no medio baixo pasa do 50% ao 75% da aforo. Pois ben, isto é o que aprobamos despois de bastantes semanas de traballo, despois de coñecer a sentencia do Tribunal Superior pendente de ratificación polo Tribunal Supremo, é o que imos a activar a partir do 15 de setembro con vigencia desde o punto de vista de exigencia dos requisitos. Ben, pensamos que isto era o que tiñamos que facer, en base ao principio de coherencia. Estas novas medidas para distintos sectores permiten salvagardar a actividade, dar seguridade para os próximos meses, a actividade hosteleira de restauración en Galicia, e nos permite ir dando pasos adiante o tempo que mantendo a seguridade sanitaria. Son medidas que buscan unha maior homoxeneidade e que, polo tanto, a hostelería non teña por que sufrir a situación epidemiolóxica do concello onde se sitúa o local. Se o local cumpre requisitos básicos, o interior estará aberto o 50% e o exterior o 75%. Se o local cumple requisitos plus, requisitos de maior compromiso, fronte a COVID, o local poderá abrir as barras coas limitacións de un usuario ou dos convivintes, o 75% os interiores e o 100% os exteriores. Isto, como comprenderán, sería moi tentador levar a cabo estas medidas no mes de agosto, porque probablemente teríamos menos tensións co sector da hostelería. Houbera sido máis fácil se tuviéramos o certificado COVID en vigor, pero o certo verdade é que nós non eleximos o momento en que temos que tomar decisións, pero sí intentamos elexir as decisións que hai que tomar en cada momento. E iso foi o que fixemos durante agosto e o que estamos facendo agora nesta primeira semana de setembro. Actuamos, como digo, con responsabilidade. Por qué? Porque está constatada e confirmada a mellora epidemiolóxica en toda Galicia, porque está a descender paulatinamente a presión hospitalaria, porque os niveis de inmunización superan o 85% e porque xa temos un descenso notable de número de turistas e de viaxeiros provintes de outros lugares de España e porque hai coa incorporación masiva ao traballo e ao estudo, unha menor mobilidade, unha menor interacción no ámbito da población en xeral de Galicia. Eu volvo a agradecer dunha forma moi especial a todo o sector hosteleiro, a todo o sector turístico da comunidade autónoma, o apoio maioritario que sentimos durante todas estas semanas difíciles para todos, pero o obxectivo de Galicia Segura funcionou. Funcionou durante este período estival. Os datos do mes de xullo acreditan que Galicia estaba chea de xente, un 80% máis que en xullo do ano 2020. E tan só 10 puntos por debaixo do mellor mes de xullo, que foi o xullo do ano 2019. É dicir, España baixou en xullo do ano 21 fronte a xullo do 19 30 puntos o número de viaxeiros, Galicia baixou 10 puntos. É dicir, 20 puntos por debaixo da media de España. Polo demais, hoxe imos dar un paso adiante, creo que moi importante, é a primeira vez que se fan uns protocolos de restauración que depende só da restauración e non da situación epidemiolóxica e, non obstante, volvo a reiterar, non vamos a dar a situación epidemiolóxica por resolta. A pandemia sigue, estamos en pandemia e, por tanto, hai unha serie de incertidumbres. En primeiro lugar, a variante Delta, unha enorme transmisibilidade, porcentaxe aproximado ao 99% da xente que se está contaxiando agora contaxase coa variante Delta. Ningún especialista descarta a posibilidade de novas variantes. E ningún especialista descarta a posibilidade de novas variantes aínda máis contaxiosas. Primeira eventualidade non resolta. En segundo lugar, as vacinas. As vacinas son a única solución de momento. Non temos fármacos para a tratar a enfermedade de forma definitiva, solamente temos as vacinas, pero non protexen ao 100%. Por tanto, hai un gap, hai unha ventana de posibilidade de contagio aínda con persoas vacinadas con doble dose, segunda eventualidade.
E, en terceiro lugar, quedan pendentes aínda moitos flocos que deben abordar e, se é posible, a nivel estatal cunha posición común. Necesitamos, como vemos pedindo desde fai tempo, posicións comuns. Por qué? Porque a interacción dentro do territorio nacional é evidente e España debe ser, debe volver a ser, un dos países de maior receptividade de viaxeiros e de turistas. Precisamos que a Estrategia Nacional de Vacinación sexa concreta, clara e precisa para todo o país. Saber que sucede coas persoas que rexeitan vacinarse. É unha pregunta que se necesita unha resposta. Que sucede coas persoas no ámbito sanitario que non queren vacinarse? Que sucede coas persoas no ámbito da terceira idade que rexeitan a vacina? Xa sei que son poucas, pero é ese 3, 4, 5% que é unha porcentaxe apreciable. Que imos facer cos menores de 12 anos? Necesitamos esa resposta. E como imos abordar a cuestión dunha posible terceira dose? En que casos son razonable esa terceira dose? Segunda cuestión, gran apartado que necesita unha resposta. Para que imos a utilizar o certificado COVID? Estamos vacinando a 47 millóns de ciudadanos para que o certificado COVID só teña o valor para poder voar? Esa é a pregunta. Evidentemente non pode ser a resposta. Pero de momento é a única resposta que temos en España. Estarán equivocados os nosos socios europeos, os franceses, os alemáns, os italianos, os portugueses, pedindo o certificado COVID e solamente nós estamos acertados? Si decimos que somos un dos países coa maior porcentaxe de vacinación de toda a Unión Europea, como é posible que teñamos problemas para pedir un certificado COVID? E, sin embargo, os países con menores porcentaxes de vacinación estén pedindo un certificado e, polo tanto, limitando a máis persoas que aínda non están vacinadas. Creo que é unha cuestión que tamén necesita resposta. E, por suposto, que tamén necesita resposta a legislación española, baleira dunha lei de pandemias todavía a día de hoxe. Por tanto, estas cuestións espero desexo que se podan avanzar. Son cuestións que, en comparación con situacións anteriores, comprenderán que non teñen a urxencia, pero en comparación co que debe ser un país fiable desde o punto de vista sanitario como España, é un país con unha enorme capacidade sanitaria, como acreditou todo o personal de enfermería e o resto de personal que traballou no ámbito da programación e da dispensación de vacinas. Creo que, por respeto a todos esos ciudadanos, ben merecen unha resposta no menor tempo posible. Bueno, ata aquí, insisto, as decisións do Comité Clínico e ata aquí o traballo feito pola Consellería de Sanidade dunha forma moi especial e no ámbito da restauración pola Vicepresidencia primeira en colaboración cos compañeiros da Consellería de Sanidade. Se hai alguna cosa, quedamos a súa disposición e, se non, pois damos por concluída esta rolda de prensa. Moitísimas grazas. Tres cuestións. A primeira, falaba vostede do certificado COVID e das incertezas que hai neste momento para a súa utilización. Quería preguntar sobre os casos de persoas que se contaxian noutra comunidade ou noutro país, non aparecen no sistema galego de saúde como xente que superou a COVID e está tendo problemas para obter o seu certificado de pauta completa de vacinación. Non sei se no Consello Interterritorial Galicia ten pensado plantear esta cuestión ou intentar que haxa unha resposta común dende España a esta cuestión. Despois, sobre o tema das novas restriccións, no nivel 2 dos locais de hostelería non especificou se hai algún tipo de formación en protocolos COVID. Despois, a última cuestión é sobre a reunión, se se está plantexando incrementar o número de persoas non conviventes que se poden reunir. Gracias. Moi ben. Vamos a ver, si non recordo mal, nos países da Unión Europea había un acordo en que o certificado COVID ten tres posibles variantes para poder mobilizar ou pasar de un país a outro país. En primeiro lugar, o certificado que acredita a vacinación, como mínimo, con 15 días de anticipación a doble dose, a segunda dose. En segundo lugar, un test de PCR nas últimas 72 horas. E, en terceiro lugar, un certificado de ter pasada a enfermedade. Eso sigue vixente.
Si son países de fora da Unión Europea, eso xa entendo que non teño resposta ao respecto. Tamén hai países como Estados Unidos que de momento non aceptan a normativa da Unión Europea. Por tanto, seguimos con moitas limitacións de mobilidade internacional. Pero no que se refire á Unión Europea, para viaxar, digo para viaxar, supoño que o certificado, a normativa de COVID, no que se refire a certificado PCR ou vacinación, debería de ser axeitada para poder traballar, pero probablemente en algún país da Unión Europea se establece unha serie de requisitos para poder traballar. Bueno, supoño que este tipo de cousas o Consello de Sanidade pode concretar que está membro do Comité Interterritorial. Sobre a formación, eu entendo que no CAL tipo 2 a formación do tipo 1 é un requisito. Por tanto, esa formación de 2 horas entendemos que sigue sendo un requisito que trae causa do menos e, por tanto, se exixe para o máis, é dicir, para maiores ampliacións de aforos e utilización de barras. E en relación coas porcentaxes de persoas para reunións, esta autorización finaliza o 18 de setembro no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que estamos autorizados ata esa data, e antes do 18 de setembro o Comité Clínico vai a concretar, xunto co Servicio Galego de Saúde, cal é o novo escenario. Estamos todavía a 8 de setembro, quedan 10 días, imos ir vendo a situación. Evidentemente, a situación de agora é moitísimo mellor da situación cando adoptamos as limitacións de número de persoas en reunións tanto en interiores como en exteriores. Eso é evidente. Por tanto, algunha decisión, algunha novedade vamos a implementar. Pero preferiría, dado que temos tempo, que o Comité Clínico non lo concrete. Ata o 18 de setembro se manteñen como están coas limitacións de 6 e 10 en interior e en exterior e tamén cos distintos horarios para convivintes e non convivintes a partir da hora da madrugada que estaba prevista inicialmente, que, como digo, está en vigor ata o 18 de setembro. Alguna cosa máis? Moi ben. Pois moitísimas gracias. Se hai algunha consulta concreta e moi específica, está o Consello de Sanidade, seguro que pode dar resposta a elas. Gracias a todos.